A imaxe das retroexcavadoras traballando nunha parcela do lugar de Currás en Vilanova de Arousa é unha das máis chamativas que deixou a nova operación contra o tráfico de drogas que desenvolveu hoxe a Policía Nacional na comarca do Salnés. Os axentes realizaron rexistros en tres propiedades de Vilanova e de Barrantes, no concello de Ribadumia. A operación está a ser dirixida por un xulgado de Santiago de Compostela e deriva doutra que se realizou hai varias semanas noutra comarca galega. Esta mañana se está realizando una operación policial contra el narcotráfico en Arousa. Puedo confirmar únicamente que se están realizando tres registros por parte de unidades policiales de Vilagarcía, Santiago y el Greco Galicia, y que la operación es continuidad de otra que se ha producido en semanas anteriores en otra comarca gallega. La actuación está sometida a secreto de sumario, por lo que en este momento tan solo puedo confirmar que estos tres registros están en marcha y será ya la Policía Nacional la que informará convenientemente de los resultados cuando así lo autorice la autoridad judicial. Aínda que se apunta a existencia de varios detidos, dende a subdelegación do Goberno non confirmaron esta información. Iso sí, Losada felicitou á policía polo seu traballo na loita contra o tráfico de drogas. Quiero felicitar a la Policía Nacional por su profesionalidad, su exhaustividad y su compromiso en la lucha contra el narcotráfico, en todos los frentes y a todos los niveles, desde el menudeo hasta las organizaciones que importan y manejan grandes cantidades de droga. La sociedad puede estar segura de que en esta lucha difícil y continua contra el narcotráfico contamos a nuestro favor con los mejores profesionales. No me cansaré de decirlo porque es una realidad incontestable. No operativo están a participar axentes das comisarías de Santiago, Vilagarcía e Pontevedra, ademais de efectivos do Grupo de Resposta Especial pro Crime Organizado da Policía Nacional, o Greco.